Bueno, pois moi feliz, estou moi contento de vir aquí a Noia Portos Apostoli. Teño moitísima ilusión de empezar esta nova etapa e con ganas de que todo comece xa. Sí, dende logo, foi un punto clave tamén na decisión. É certo que desde primeiros contactos con Noia o feeling foi moi bo. E, bueno, como xa dixen antes, estou con moitísima ilusión e con ganas de empezar este novo proxecto. Bueno, pois personais, sumar ese graniño de area que todos os xogadores intentaremos sumar ao proxecto, quero aportar a miña experiencia, a miña enerxía dentro do campo, e despois, pois, grupais irano marcando o grupo, a competición, queremos ser ambiciosos e afrontar cada partido como se fose o último. Bueno, pois creo que son un xogador moi intenso, con boa interpretación do xogo, con experiencia na categoría e que espero aportar en todas as facetas do xogo. Non, seguro que non, eso espero desde o primeiro día, estou completamente seguro que os xogadores van poner moi sinxelo para a miña adaptación e despois, bueno, nada, ir coñecendo a todos, adaptarme o antes posible, tanto os compañeiros, o corpo técnico e estar o máis feliz e o máis adaptado posible pois para axudar ao máximo. Sí, vemos que as temporadas cada vez son máis igualadas, os equipos reforzanse ben, todos están moi traballados e nós o que queremos é eso, desde o primeiro día, poñer obxectivos claros, con ambición e esforzarnos ao máximo para conseguir as maiores alegrías para a afección. Bueno, sempre é bonito xogar aquí, é unha afección que o vive moito, que apreta dende fora. Cando estás como contrincante sufrelo un pouco, pero agora que estou como local, espero que sigan apoiando como sempre, e eso, que necesitamos o seu apoio para conseguir os mellores obxectivos posibles.